Buenos días a todos y a todas. Si me permiten, en primer lugar, después de dar o pésame a esta Cámara por ter votado en contra o grupo mayoritario, nada más y nada menos que de ese grandísimo polifacético autor como é Castelao, pues también, si me permiten, quería sinalar, señor consejero, que fuera de este hemiciclo atópanse los trabajadores y trabajadoras de Vodafone, que como saben están a ser afectos de un nuevo ERE y que va a supor o despedimento o a pérdida de puestos de trabajo de más de 1.300 personas. Gustaríame aprovechar esta ocasión para saudarlos y también lembrarle que usted, como consejero de Facenda, puede transmitir ao presidente da Cámara e mesmo tamén ao consellero de Industria e a consellera de Traballo que se teñen a ben poden dirixirse a estes comités de empresa para tratar dunha situación máis que preocupante no noso país. Dito o cal, efectivamente, estamos a tratar hoxe unha cuestión de máxima relevancia. De máxima relevancia porque, señora presidenta, estamos a falar, non, dun proceso que nos chamamos, se me permiten, contrarrevolucionario pero constituinte. Estamos mantendo un relato respecto do que está pasando por parte das agresións dos poderes económicos que son dirixidos por parte do Partido Popular para provocar unha mudanza absoluta neste réximen. E falo claro, estamos, digamos, que vivindo un momento constituinte porque asistimos a unha perda global dos dereitos que temos acaídos e polos que temos loitado, pero non só os traballadores e traballadoras deste país, senón tamén, se me permiten, os empregados e empregadas públicas deste país. Vostedes verteron unha auténtica loita contra os empregados e empregadas públicas. Tratáronos con escasa dignidade, foron insultados, nos chegaron a dicir que eran vagos e maleantes. Mesmo o señor conselleiro de Cultura anterior, o señor Vázquez, chegou a dicir pouco menos que con escarnio que era isto de que os traballadores, os mestres e mestras se queixaran porque traballaban unhas pouquiñas de horas máis, pouco menos que dicindo que 21 horas a semana de traballo dun mestre, unha mestra, era un auténtico luxo, realmente un trato indigno. Pero por eso é un debate profundo e longo, un debate no que o Partido Popular, vostede o sabe ben, leva investido moito esforzo legislativo, combaten contra os funcionarios, contra os empregados e as empregadas públicas. Así o fai o informe Cora, así o fixeron tamén as 250 medidas de racionalización do señor Montoro. Así o fixo a súa lei de emprego público, así o fixo aquel fondo de crecemento que se iba a recoller a recuperación da paga extra, e así o levan facendo dende que na campaña do ano 2012 o señor Feijóo dixo que estaban radicalmente en contra da supresión da paga extra. Pero o máis grave que agora visten este debate de profundidade con un artigo que é o artigo 134 que vou ler e citar literalmente. Di este precepto, tratarase pola vía de urxencia de lectura única cando a naturaleza dun proxecto de lei o aconselle ou a súa simplicidade de formulación o permitise. Señor conselleiro, supoño que concorda con nós que isto non é ou non se acomoda estricto senso ao que debe ser un trámite, un debate en lectura única. O sabe perfectamente, voulle decir por qué. Primeiro, porque é certo que non houbo negociación. Vostedes formalmente convocaron a mesa xeral de negociación o día 14 de setembro. O día 15 produciuse e o día 15, sin negociar, dixéronlle nesa mesa xeral que as condicións eran que se iba a recoller eses 48 días ou o 26,23% da paga extra e nada máis. Non había lugar a negociación. Tiñan que aceptar esa consideración. E tamén lles dixeron que na vindeira campaña electoral, é dicir, a fines do 2016, tiñan a ocasión de volver a recobrar, se cabe, o 25 ou 50%. Pero tampouco lles dixeron que iban facer con eses esas sentenzas que se teñen dictado aínda sin cumplir por parte do goberno deste país. Por tanto, nin este trámite debe ser de lectura única, nin houbo negociación coa mesa xeral, nin dende logo é un trámite de urxencia. Maltratan aos empregados e empregadas públicas e esta formalidade tamén reflicte un modo de goberno, o seu modo de goberno que é contra xente e contra miles de traballadores e traballadoras públicas. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz. Grupo Socialista, señora Sestayo 12.